xeito participativo do que podemos cantar así, xente tamén, pois, con ritmo de muñeira. Dicimos que da muñeira dicen casi todos os estudios que naceron ao pé do muiño. Non é certo, pero bueno, queda moi bonito e é unha frase lapidaria, muñeira, muiño. E houve por fora, de Galicia, hai distintas versións, incluso algúns folcloristas. Eu recordo a Claude Frachel, un profesor de cultura tradicional en Francia, e que dá fundamentalmente clases de zanfoña no Conservatorio de París, e que é un home entendido en folclore, e en unha mesa redonda tuvo ousadía de dicir que a min sentarame moi mal para ali, faltou pouco para coller a capadora con ele. Pero bueno, dixo que a muñeira que viña sendo unha tarantela italiana. E entonces eu quedei mirando e dixen, refrena, tú sigas, para aí. Dixe, claro, ti como dixes a tarantela, certamente é un ritmo moi movido, moi parecido, moi semellante a muñeira, certamente que sí. Pero dixe, pero eso de onde sacaches? Ti deducíchelo de algo? Dixe, home, non, pero é que as similitudes son tantas. E dixe, vamos a ver, carai. A tarantela é un ritmo, xa digo, moi movido, chamase tarantela porque se utilizaba como danza exudativa para aqueles que recibiran a picadura dunha tarántula, que parece ser que hinchaba as articulacións, e o bo tratamento que tiña era sudar e bailar moito, non a moito ritmo. E además te ramificaba pola dolor tamén. Pero bueno, dixen, pero vamos a ver, utiliza a lógica, que nesta hai que utilizar a lógica. Eu non quero que me desbanques a muñeira, porque para nós é algo personal que nos afecta directamente, que é moi noso, é como tal o noso tempo. Si tes algunha deducción pausible, pois nada, entramos a ela e miramos. Ora, se non a tes gratuitamente, non nos sacas. E dixo, non, é que son moi semellantes. Non, se da semellanza, sei. O que non entendo por saltaron tanto non pararon en Valladolid. Porque por algún sitio terían que pasar. Oye, non hai. Reconoceu ali, dixo, bueno, perdón, eu posiblemente que botei a lingua a facer e tal, disculpouse, eu aceptei a disculpa, pero bueno, somos cuidados, sobre todo cando andamos no medio do folclore, a sacar deduccións urxentes e rápidas en condición, e esta en concreto molesta, a mí molestaría moito tela que recoñecer como foránea, así como hai outros ritmos que se incorporaron, que certamente sí. A muñeira, sabedes, dixe que naceu no muiño porque os muiños en riba da capa, que é a pedra de arriba, levan un pau que se chama normalmente o traque, que vai golpeando e facendo un ritmo, e que move a caneta, que é por onde baixa o grau, hacia o ollo da capa, e move porque senón empazaría na caneta, que daría ali preso o grau, por a unidade, ou por que fose, non? Entón, para mover esa caneta, ou quenlla, que tamén se chama, pois movería o grau para que baixara. O certo é que ese ritmo pode dar lugar a muñeira ou a outro ritmo calquera. As muñeiras son pezas moi bonitas, e eu teñemos que dicir sempre o fago, porque vexo tocar por aí, incluso a xente que anda estudiando folclore, eu contradigo moito a Foxo, porque utiliza cousas foráneas e utiliza, pois, incluso a sonoridade que ten a música, esas cordas que se moven por simpatía, que fan unha armonía extraña, que só percibimos personalmente cada un, e que a mí son capaces de emocionarme, de mover nas entrañas. Eu sei que os instrumentos de Foxo nunca conseguirán. Por que? Pois porque son extraños. Utiliza parches, porque utiliza gaitas, porque utiliza armonías que son de outra maneira distinta. E eu dixenlle moitos de veces, e dixenlle ademais que facía moito daño á música. E na pandeira, eu vexo montón de xentes tocando a pandeira e aprenderon en escolas, e entonces fan unha cousa que é rispar a foliada, iso que tocamos antes. Eu nunca vin tocar aos netos, nunca. Falta a primeira vez que unha foliada se rispara. Rispar é facer o redoble co dedo. Sin embargo, na miñeira sí. E na miñeira rispas e danse contratempos, non pola canción, sino para vivecer o ritmo dos que bailan. Cando a miñeira vai caendo e tal, entonces pegan os contratempos para anunciar a todos os que tocan a percusión que hai que avidecer o ritmo, que está de caendo. Bueno, dicirlo simplemente, pois é por eso, porque en moitas bandas que se inventaron hoxe, pois vedes a todos os rapaces que tocan e moven e percuten ao mesmo tempo,
e hasta se os vedes parece como se marcaran militarmente o ritmo, non? Pois non é certo. Na pandeira, sempre, tocando entre varios, sempre hai os que son anárquicos e tocan eses contratempos, os que rispan para diante e os que rispan para atrás, e non hai nada deso, da formalidade, exacta e tal e cual, iso non. Vamos con unha. Catro noche, catro palo, de la vale, catro paques, de madura, catro paques, que vale. Ay, lola, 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 ay, lola, lola, lola. Y de casa como un pino, negra como una arañella, es que te casas de noche, de diana y que te queira. Ay, lola, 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 ay, lola, lola, lola. Cántate, nena, cántate, porque non cántate sola, unas porque tienes árbol y otras porque no se llora. Ay, lola, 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 ay, lola, lola, lola. Hai os pés propios de Miñeira que xa levan ademais intrínseco ritmo. Fixen un traxe dunha gabardina no sitio de curso de unha petrina. E xa fixen un traxe de Porto Castaño, salón un chaleco de todo o caralho. Aquela vella da Ponte Rañuda mexa na cama e despois di que suda. Señorita do cu colorado, sete muxicas de queima morrado, sete por riba, sete por baixo, torna señora que diabo refais. Estas eran as cánticas que nos aprendían, por lo menos donde nós somos, na terra xa. Algún vello así, pícaro, cando tiñamos os 4 ou 5 anos, que xa comezábamos a falar, a fiar frases e tal, aprendíanos porque nos furamos de altura, ou aquel outro que se santiguaba, que dábamos por detrás un caramelo, non sei que, porque se divertía. E nós íbamos aprendendo a malicia, o dobre sentido das palabras, os significados agachados que tiñen.